como fago un ano no YouTube, vou a facer un sorteo desos que farán historia por o merda de sorteo que é. Unha bola de España de Nadal, unha bola de Nadal de España que marquei no meu viaxe á gran capital, dous pins do Pelegrín, e diste teño que facer para participar neste sorteo de merda. Mirade que bonita é a puta bola de España, joder, bola de España. Pois non sei, escribídeme algunha cousa que vos guste da canle e outra que non vos guste nada, e queimádevos o máximo posible, porque de rajar e de destruir é como se crean cousas de futuro. Bola de España, joder!